che dice prova, Tres. En Greenpeace que diría, de non? feito, Peta. vouche dicir, eu xa, para evitar os haters, está grabando, xa podemos... Espera. Isto para o making of tamén vale. Sí, pero quero xa empezar cunha cousa mera. Vou bater un hate aos hates, así de primeiro, zasca. Pois comezamos a muerte. Vale, mira. Eu no meu perfil, xa que está, non te rías. Non, é que ia presentarte, pero xa non te presento. Sí, pero xa ahora que estou inspirado, despois me presento. Veña, estamos aquí con Dalle. Javier Otero. Dalle. Mira, eu no meu perfil xa teño fijado nos 3 primeiros publicacións uns de moitos animais dos que rescato, que son unhas cornejas, unha paloma e unha peja. Teño tamén por aí algún dun águia que Telefónica cortoulle o árbol e trouxomo un paisano que estaba ali no monte. Mira, encontreime esto, están facendo aquí pasando uns cables e quería ir ao páxaro e despois tive un proceso de asilvestramento, enseñalo a cazar para que volver á natureza. E claro, xa para evitar os haters, de primeiro xa teño esos 3 reels fijados aí. Inda así, nadie debería ter páxaros salvaxes na casa. Eu podo permitirmo porque xa estou máis que curado en karma porque levo centos de animais rescatados, córvidos os que máis. Eu me fixen un nome xa durante todos estes anos, xa de raparigo, xa o meu primeiro córvido que encontrei que caeu de un nido foi con 11 anos, pero xa tivera unha paloma torcaz con 7 que me trouxera meu irmán que quer dun niño. E xa está empezando a época de cría, me está falando moita xente por privado todos os días, inda antes de entrar ao estudio vi un señor, mira, xa come sola, dá unha palomiña que encontrou na rúa, tal, e dixen, leva pa casa, compralle millo, compralle picón, triturado, mollallo con agua, voulle dando pautas a xente. O segundo corvo, o primeiro sí que he comprado nun centro legal de cría de aves. O segundo tamén está legal, pero o adoptei dunha familia que o tiña en Sabadell e non o podía, tiña cans, tiña meniños, tal, non tiña tempo para darlle a vida que necesitaba e o trouxen eu pa aquí. Pero moitas veces me digo, non se poden ter animais, eu doulle a mellor vida máis silvestre posible. Inda así, nunca se podrían reintroducir na natureza, porque son animais que xa teñen unha impronta, sabes, que están feitos ás persoas e, inda que soltaras no medio do monte, irían a pedir comida a xente, sabes, xa non hai nada que facerlle. Eu o que fago cando rescato a cornejas, que son os corvos máis pequenos, ou calquer outro páxaro, cando xa vexo que está formado, está empezando a voar, está tal, o deixo na voladera que teño na casa, doulles de comer ali, xa non teño relación con eles. Me explico, para que estén silvestres, están os máis bravos posibles e a hora de soltar non vayan a pedir a xente comida. É así. Comezamos con isto dos haters das redes sociais porque ti agora tes bastante presenza nas redes sociais porque, entre outras cousas, porque vives con 2 corvos. Vivo con 2 Ademais de corvos. con esta preciosidade que temos aquí que con Anubis. vaiseme ir a mirada varias veces Estou porque acostumbrado a que sexa ela a protagonista onde vou sempre. Pois está complicado, porque literalmente es unha personalidade que chama atención. Bueno, non ten nada que ver, que inda que midera 1,5 metro indo cunha loba e 2 corvos iba a chamar a atención igual. Que sí. Entón, diso dos haters, porque claro, o teu xeito de vida sáese bastante do normal, non? Entón, que clase de comentarios tes habitualmente nas redes sociais, xa que comezamos por aí? A verdade é que estráñame positivamente que non me tiran moito hate, sabes? Non vexo comentarios de os corvos tiñan que estar libres así a menudo, moi poucos. O que máis me chamou a atención, a señora, eu falaba, non, de que hai moito animalista de sofá que lle dá a compartir as cousas, pero despois encontra unha palomiña na rúa, un pichonciño, non o coidan, non o levan pa casa cando saben que o van comer un gato e todo posible, non? Un raposo ou o que sexa. Eu poñía que dicía, non, un reel que cando me encontro un paxariño que o levo pa casa, teño un período con el de cría e logo o solto.
o que faría a nai, pero intentando facelo o mellor posible de humán a animal. E unha señora me decía que eso non é así a natureza, que ese paxariño tiña que deixalo onde está e que se o coman os outros páxaros. Eso ten unha base biolóxica, por exemplo, que un carroñero, como pode ser unha jineta ou como pode ser un raposo, ten 5 crías na casa, bueno, me sale a guarida deles, vai buscar comida. Que vai comer? Vai comer restos que concer por aí, vai comer páxaros que caen dos nidos e non sabe volar, e crías de outros animais que poda roubar, incluso ovos. Me explico? Eu se deixo ese paxariño aí, sabes, por un efecto mariposa, vaille salvar a vida a un raposiño que estaba a punto de morir de inanición porque a nai non atopaba alimento. Explícome ben? Sí. E si, iso ten unha base da cadena trófica, a cadena alimenticia, pero eu non estou vendo a ese raposiño na madriguera, que non me salía, na madriguera. Entonces vexo unha cría de corneja, de corvo, de peja, collo e a levo pa casa. O primeiro que fago é darlle de comer, desparasitala. E logo teño unha temporada que podo volver a reintroducila. A señora me tira bojei dicindo que eso non se pode facer. Contestácheslle? Sí, contesteille facéndolle outro vídeo, sabes? Falando desta mismo que estou contando ahora. Moita xente me di que para isto están os servizos de protección a natureza, como é Seprona, como é Medio Ambiente e todo eso. Eu tratei moitas veces con Seprona, tratei moitas veces con Medio Ambiente, pero xa é algo de sabiduría popular que non sempre están aí. E máis, eu entendo, porque hai moi pouco servicio de protección a natureza, e hai na época de cría, ven todo xunto, non dan abasto. Ti encontras un pichón de gaviota na rúa, e inda que chames a quen chames, non van poder facer nada porque hai centos de miles que están pasando eso. E un centro de recuperación de fauna, en época de cría, primavera-verano, vai estar a rebosar. Eu o que lle aconsello a xente é que a leva pa casa. Hai unha falsa lenda de se encontras un paxariño no chan, deixao aí que van vir os pais e van levarlo ao nido. Non son helicópteros de remolque os pais. Se un páxaro cai ao chan, ese páxaro vai a morrer. Se non é por un gato, por un coche ou por unha gaviota, unha cría de paloma, van a devorar as gaviotas. Sabes? É parte da cadena trófica, pero é así. Moitas veces, eu encontrei unha peja, encontrei unha paloma, encontrei tal, e veu Medio Ambiente e me levou, sabes? Dudo moito, sabes, oxalá non fora así, dudo moito que sacaran adiante todas as crías porque non lle dá vida, non? Eso é os haters que podo ter así, de tema de que criar páxaros salvaxes, que hai que chamar aos servicios de protección a naturaleza, pero eu aporto o meu granito de area para facer eso, sabes? Se máis xente desahogase un pouco aos servicios de protección a naturaleza e puxéramos un pouquiño máis de concienciación e todo o mundo facer o que eu fago, sería moito máis fácil, non habría tanto paxariño por aí que despois non vai ir arriba, obviamente. Aí atrás vin unha cría de gaviota no paseo marítimo, non había nada que facerlle porque xa caera do nido, dera un golpe na cabeza, estaba así media, a levei pa casa, intentei facer algo, pero nada, por si era máis deshidratación que outra cousa, porque era pleno agosto. Pero había 5 ou 6 persoas mirando pa gaviota, nadie vese que un poliño. A ver, tío, estás co teu fillo, estás vendo o páxaro e agonizando, e que merda de exemplo lle estás dando? Me explico? Temos menos empatía cos paxaros? Sí, cos paxaros, con todos os animais en general, pero cos paxaros a ornitofobia está presente, moita xente lle ten medo incluso a unha galiña, sabes? Hai xente que di, eu as gaviotas odioas. Por que? Mira, por certo, moi ben. Que che parece? Moi ben. A propósito, teño que tiñas que habela pintado co rímel das pestañas e facías un corvo nun momento. Xa, é certo, non me deu de tempo. Bueno, o que dis un corvo, a min os corvos danme moito respecto, por non dicir medo, claro, efectivamente. A ver, claro, criáronnos en Galicia, donde é un páxaro de mal agüero de toda a vida. Igual que as curuxas, é que se che apoia unha curuxa no tellao é que che vai morrer un familiar, é que os corvos traen a morte, os corvos, porque teñen a mala fama, é porque nos campos de batalla había mortos, cadáveres humanos, e iban aí aos corvos e
os comían, pero Claro, porque teñen que comer, claro. exactamente, son parte dun ecosistema que limpian están moi infravalorados os carroñeros, pero os carroñeros fan unha labor tremenda, os buitres e os corvos que quitan os cadáveres que poden traer infeccións, enfermedades Mm, a que é o ecosistema. Claro. Son ademais uns animais listísimos. Creo que son os paxaros máis listos, din, non? Que É teñen que son ata rituais cando morren. sí. Bueno, sí, o de rituais tamén os teñen as baleas e moitos máis animais. Pero os paxaros non sei. No, eles, a maioría deles, moitos sí, Sí. sabes? Sí, o que dis ti, xa vi moitos vídeos de un córvido, sexa unha peja, sexa unha corneja, un corvo que morre e que quedan aí como intentando reanimalo e que quedan aí facendo, sí, é moi común eso. Pero non o que máis destacaría da súa intelixencia. Dices que son os páxaros máis inteligentes. Eso non hai que debatilo porque é así. Pero eu poderia decir que incluso nalgúns ámbitos son os animais máis intelixentes do mundo. E che vou explicar por qué. Obviamente, nun examen que sexa de nadar vai gañar o delfín, pero que sexa de trepar a un árbol vai gañar o mono, sabes? Non temos que valorar os animais por humanizalos de os que, é que vin un mono que pintaba Claro. ou un elefante que dibuxa ou un tal, non. O que máis se adapta, o que máis se adapta ao medio, mira, ao medio natural, sen intervención humana. Os orangutáns e os chimpancés, é moi sonado isto, é moi visto, seguro nun documental da Dose non estabas botando a cesta, verías que un mono colle un paliño e quita termitas e quita Sí. larvas e se as come. Sí. Se non ten paíños pequenos, intenta meter o dedo, loquea, pero non hai maneira de facer nada. Os corvos buscan un palo pequeniño. Mm. Se non poden clavar o gusano, afilan. Hai vídeos deles. Máis especificamente o corvo de Nova Caledonia. Sí. Construen as súas propias ferramentas, Exactamente. digamos. Son os únicos capaces de facer eso no reino animal a parte dos humanos. As afilan, fanlle un garfio, perfeccionala, enséñanlle aos fillos para que vexan como se fai, e ainda un paso adiante que buscan. Non lle vale calquera. Buscan un tipo de árbol, un tipo de acacia que hai por ali nas selvas de Nueva Caledonia que teñen a rama como máis de alambre que poden moldeala máis, sabes? E vanlle quitando, vanlle poñendo, vanlle afiando, un increíble. Eu os levo seguindo fai anos a esos córvidos, estudios que fan, sabes? Os biólogos, hai moita xente especializada en córvidos. Non España, pero alucino do que son Había capaces de unha facer. fábula xa antiga, que non me lembro agora o nome, é unha fábula destas, non, de hai moitos anos, dun corvo, que quería beber dun recipiente con auga, ou non sei se era un recipiente ou E lle algo non botaba da... pedras para que E si bebe. botoulle Sí, pedras, sí, non? sí. Entón creo que Sí. como que esta intelixencia dos Sí. corvos é algo que xa sabido dende hai moito tempo. Xa teñen fama de ser moi ladróns, esas cousas. Sempre Sí. me din, van ao brillante, tal, a ver, van a todo. Se poden roubar o teléfono. A ver, eu tamén iría ao brillante, non? Sí, Xa que estamos. pero non é algo que lles interese en particular. Sí que me teñen roubado a xente tenedores ou cucharas, están facendo un picnic, van por... o que podan roubar, Claro, o que a podan ver. roubar. Pero porque son listos, A claro. chave do coche, me teñen liado cada unha, marcharme cas gafas da cabeza. Ah, sí? Sí. Mira, un día estaba na illa, estaba na parte de atrás da illa de Arousa, que hai un paseo aí de madeira, e onde está o Igafa, estaba aí, ali sentado, ahora xa estou mecanizado, cando vou cos corvos a algún sitio, lles abro, cerro as portas, meto a chave no bolsillo, cerro a cremallera. Se teño que ir ao coche un momento, abro o coche sen ter que subir a cremallera, porque non me arrisco a que teña ese hueco Porque para van, métenche o pico con un arte que che poden roubar unha moneda que teñas. así non lles vou quitar, o sea, vou seguir con medo, non se me vai ir o medo. No, home, Home. mentras teñas unha copia da chave non pasa nada, pero ese momento voulle contar a historia, eu non a tiña, roubou unha chave, puxos a chover, eu iba po coche, abrín o bolsillo, roubou unha chave, aparte espérate atrás, salta, espera a oportunidade. Marchou ca chave do coche, por riba do mar, ca chave do coche no pico. Eu imagínate, a Claro. 20 kilómetros da casa, chovendo, o coche cerrado, cagándome nos muertos do corvo. Castigado despois en sair No, pola porque noite. el non sabe que eso Que me é saca. malo, entendes? Bueno, ao final, estaba mollada a madeira, resbalei, púxeme perdido,
E aí pensaches, quen me diría a min convivir con 2 corvos? No, porque Un gatiño na casa a son satisfacción moito... que me dan Claro. e as imaxes que veo a diario, como hoxe, incluso que os fun a volar, viñeron uns águias, uns falcóns, estiveron volando por ali por riba dos molinos que hai en Catoira, dame unha satisfacción personal que é algo que eu non me canso nunca. Sabes? Podes empezar, eu que sei, co tema que che gusta moito a bicicleta, ou che gusta moito o surf, ou che gusta moito... Eu é algo que levo, creo que impreso nos genes, o de ser silvestre, o de ser salvaje, e andar polo monte cos corvos, sabes? Porque non me aburre nunca. Ora estou aquí, estou dicindo, por que estou perdendo tempo podendo estar cos corvos na casa? Sí, Pero quero non son un explicarlle, corvo, pero... eres moi agradable, quero Perdón. explicarlle a xente a miña filosofía Claro. de vida, e xa terei tempo a estar en terrazas xogando as cartas, que o faga moi ben, cando teña 60 anos. Ahora quero patear, descubrir montes en Galicia, praias, todo eso, e relacionarme o máximo posible con animais e naturaleza. Eu imaginote con 60 anos facendo o mesmo, O mesmo tamén, sinceramente. sí, pero menos pateada, xa non andar tantos kilómetros, nin investigar tanto. Ahora, outro día descubrín o Pico Sacro e as covas que hai ali, fomos a voar ali, eu miro no Google Maps e digo, pois mira, hai orientación norte ou noroeste, pois temos isto orientado, vamos aquí, collemos o coche, bomba, tiramos millas. Ujú. Esa é a filosofía de vida de unha persoa xoven e sana que quere disfrutar da naturaleza sanamente. Ujú. Dimitri e Pollito. Dimitri Vladimir, Pollito chamo ahora porque ainda non ten un ano, os xestos de poliño que ten, cariñoso, chamolle así, poliño. Pois xa lle vai quedar. Sí, vaille quedar seguramente. E ides, bueno, os tres, os 4. Vamos Vas os catro, tamén sí. con Anubis. Anubis sempre, E Anubis non levanse falla. ben entre eles. Sí, de feito, hai moitos vídeos aí no meu Instagram que Pollito, que é un macho, Que non se vai levar ben con xa, esta pero cousa, que non? está enamorado de verdad. E lle fai unha danza de cortejo todo o día esta xa pasa del, pero aparte fai uns sonidos, está intentando, pásalle polas pernas en riba seguido, está... Son un pouco esas imaxes dos debuxos animados. Eu cando vi o teu Instagram digo, que bonito, non? Isto é de pequeniño, xa eu como dixen antes, con 7 anos trouxeron unha paloma, pero inda antes de ter unha paloma e descubrir os secretos que ten os páxaros, eu xa me perdía polo bosque eu solo, eu teño un monte detrás da casa, xa nunca fundo un equipo de fútbol, nunca me gustou as actividades extraescolares, que sí, que fixen taekwondo, cousas así de rapaciño, non, pero que é o tema de estar todo o día ca xente, podendo ter os meus momentos buscando lagartos, levantando pedras. Eu tiña 8 anos e me coñecía todos os bichos que había debaixo de todas as pedras de varios kilómetros a redonda, sabes? De feito, cando vía os documentales, Non dormías. sí, dormía, pero, por exemplo, vía uns documentales que estaban en África, non? Estaban buscando animales, non? Porque ali... pero mirad que hai debaixo das pedras, sabes? Xa decía eu de pequeniño, Claro. como me gustaría levantar as pedras en África ou en Sudamérica. Ahora, decía de pequeno, non? Porque non hai o mismo que aquí en todos lados. Claro. Eu, a sitio que iba, levábame a unha comunión, a unha finca e tal, e así como podías caquearme, iba a levantar pedras a mirar que había por aí. O sea, que estás como máis cómodo cos animais que coas Sí, persoas. hombre, claro, sí, eso, pero Sí. quen teña 2 dedos de frente, tal como está o mundo, vai decir eso tamén, sabes? Nunca tiven un... Nunca contrastei cos animais e, sin embargo, coas persoas, máis ou menos con alguén vas a contrastar sempre. Vas a estar máis a gusto. Eu estou máis a gusto cos animais. Si, teño círculo de confianza, coñece moita xente, teño moitos amigos, pero non teño a necesidade da dosis diaria de sociabilización, de ter que ir ca xente por aí. Me explico? Ajá. Eu podo estar, ao mellor, unha semana entera descubrindo sitios novos ca cadela, cos corvos, e non facerme falta a nadie, nin botalo de menos, tampouco, sabes? Supoño que para ter parella, eso fatal. Moi mal. A non ser que encontre unha rollo perro flauta así que lle guste o rollo. Corvoflauta, neste Corvoflauta que lle guste, sí, pero moi mal. Bueno, claro, que é difícil, a xente enténdeo.
A xente da túa Sí, contorna, do sí, teu claro, entorno. é que non lle queda outra. Moitos amigos me din: "Oe, que pasas moito tempo cos animais por aí e tal, non te aburre?" No, é que non me aburro, non me aburro. Cada estación do ano é diferente, en Galicia hai 1000 recunchos fascinantes Mm. para mirar, e sí, que me vou este sábado ainda me fun a unha cena cuns amigos e tal, o típico. Así un pouco a disgusto, non? No, ben. No, Con Anubis no, Anubis non Anubis no. puido, Pero, claro. por exemplo, Anubis a podo levar a moitos sitios Claro, onde sí, vou, certo. porque xa a coñece todo o mundo, Claro. sabes? Pero Home, eu, compórtase mellor que as persoas, mira, non dende se moveu logo. de aí. Mellor que a Pero, ti seguro que se no, compórtase. eu son unha persoa con uns modales moi exquisitos, sei Ujú. comportarme, Sí, vexo que hai que sí. sabelo. Ten de quen aprender, non? Pero os corvos, non? Que é Non menos podo, eso xa non non, podo. cos corvos non, claro, por suposto. Como é convivir con 2 corvos? Quero dicir, teñen as súas necesidades, non? Si, Que tes explícote. que Vale, suplir. eu teño unha voladera para eles, unha Ujú. voladera de obra, co seu tellao, a súa canaleta para baldeolle varias veces ao día, Ujú. sabes? Que é baldear? Baldear, botarlle auga. Ajá. Ca mangueira, teño un desagüe, que xa Ujú. vai para o tema do alcantarillado, inda que non balden todo o día, non cheira, non é como a caca das palomas a das gaviotas que comen desperdicios e cheiran moitísimo. E claro está que eu teño a voladera, teño fora da casa, Ujú. sabes? Pero non teñen que sair a voar todos os días por necesidade, porque, por exemplo, ali podo abrirlles e van a marchar polos tellaos, pero queren estar dentro da casa. De feito, onte ainda estaba na playa de Compostela, Voi a mañán aos 2 e a tarde solo a ela, porque había moita xente no paseo marítimo para que non a liara por ali, porque o pollito vai ás terrazas, tira os viños, e a lía de carallo. Bueno, como as gaivotas. Eso Que, a outra tamén o fixo, pero entre os 8 meses e un ano. Despois empezan a madurar máis e non teñen esa esa necesidade de necesidade. investigar e sociabilizar tanto ca xente, sabes? Claro, porque iso non o fan por comer, Hai que traballalo, faino por curiosidade investigar. deles. Hoxe pasaron uns peregrinos, chamáronlle moito a atención e antes de irse dixenlle: "Podedes asustalo". A femia xa estaba enriba dun muiño de pedra dos que hai ali en Catoira mantendo as distancias, porque iban con bastóns destos de Ajá, camiñar. sí. Pero o outro, o poliño, ten confianza con todo o mundo, da igual que estés cunha metralleta así que el séntese protexido ao lado da Xa. cadela e lle dixen: "Podedes levantarlle os bastóns para que non cando vexa, por exemplo, estaba eu e sei que non lle van facer nada, pero imagínate que está un señor cun paraguas sentado nun banco, Mm, acérquese un corvo e lle mete un paraguazo. claro. Ese corvo está destinado cunha alas rota a estar toda a vida sin voar. Sin voar. Eso teño que ir curándome de espantos antes e tomando certas medidas. Cando socializo eu coa xente que estaba falando e o polo está ali, ten que saber manter as distancias ca Ujú, xente, sí, sabes? Moita xente, que me suba aquí, que tal, querendo dar de comer. No, non xa, podo ser eso, porque claro. ti non lle vas facer nada, pero non vai distinguir que se ti non Mm, lle fas a outra persona non lle fai, entendes? claro. E dixenlle: "Podedes asustar co bastón?" Cando se iban e fixeron así, outro insistiu, intentaba collelo e o outro marchaba. Eu, perfecto, así é como ten que ser. Ajá. O sea, que vas adestrando Si, de algún adiestrando, xeito. non todo o que quero, porque, por exemplo, tiña un corvo que tiña bastantes anos, que se chamaba Cornelius, electrocutouse nun poste de alta tensión. Oh, Levei un disgusto, buah, claro. en 2018 foi isto. En outubro de 2018 estiven jodidísimo, dixen, non vou ter máis corvos, e ao par de anos xa piquei outra vez. Que pasou? Os corvos transmiten de generación en generación aos pais: non te arrimes aí nun poste, non te arrimes aos cables que hai perigo. Claro. Pero eu non teño maneira de decirlle eso aos páxaros, entendes? A maneira que tiven é de non levalos a sitios onde hai cables ou postes de alta tensión todo o primeiro ano de vida, Ajá. sabes? O sea, non poñerlle esa tentación, digamos. Exactamente, de que se suban aí. Por exemplo, onde estaba hoxe en Catoira hai uns ali abaixo, sabes? Pero non van, porque xa nunca se apoiaron nun, Ajá. sabes? O sea, que cando son pequenos son máis inconscientes Exactamente, e exactamente, queren probar exactamente. máis cousas, Ahora pero xa pues, como teñen como un sexto sentido, a un tellao, se hai unha claraboia non van, por exemplo, xa van eles tanteando, sabes? Ujú, Son animales moi intelixentes, pero a intelixencia, a habilidade que teñen para adaptarse ao medio, eu non lla podo transmitir toda como lla transmitirían os pais, me explico? claro. Entón, como te comunicas con eles? Me comunico eu distíngolle moitos sonidos diferentes,
E isto tardas anos en facelo, Claro. obviamente, pero distingo o máis típico é o de pedir comida, pero distingo cando están enfadado, cando están contento, cando está de cariño, cando se queren ir pa casa. A mí me dá todos os días, eu fixen un bungalow fora da casa e teño que pasar por onde están eles pa ir, sabes? Ao mellor xa me escoitan abrir a porta e xa me fai un ruído de boas noites. Pero matemático, sabes? Pero isto é un lenguaje comunicativo interespecie que tardas anos en collelos, Claro. anos en catalo. Eles podencho expoñer, pero ti non vas a saber se está enfadado, non vas a saber si, sabes? Non é tan obvio como un can que che vai enseñar os dentes, Claro. pero sí que lle leo moito o lenguaje non verbal, as horas, eles emplúmanse, encrestan as plumas, que vos poñen outra maneira. De feito, eu mirando pa eles, sei se teñen medo, se están cómodos, se están máis relajados. Aparece un falcón, tesan as plumas de todo, quedan Claro. afiadiños, están relajados, soltanas un pouco máis, Ujú. sabes? Entre eles comunícanse. Máis conmigo. Máis Sí, contigo que entre sí, eles? sí, claro, porque eu pa eles ainda levan pouco tempo xuntos e non fixeron o lazo de parella. Ah, De feito, teñen son macho son e macho e femia. hembra, pero aínda non, xa che dixen, o macho está loquiño por Ah, ela. bueno, claro. Está loquiño por ela, é un trío amoroso Amor raro, interespecie. pero non se acicalan, non se tocan nunca, voando están ao pique seguido. Xa. Hoxe colleu unha servilleta que había ali, estuvo o macho e a femia estuvo intentando a quitar en vuelo, pero un rato, non había maneira. Despois sí que o macho cansou, deixola aí, pero eu doulle un pau a un, ven a outra a quitarllo, sabes? Están todo o día, é unha competición entre eles. Ujú. E que comen? Que come un Buah, eu corvo? doulle unha dieta variadísima. Primeiro, bueno, claro, os teño desparasitados, aparte doulle 15 días ao mes uns multivitamínicos, 2 diferentes. Antes daballe calcio tamén, pero como os levo tanto ás praias e comen eles cachiños de cuncha, xa non lle dou calcio, pero doulle carne magra de diferentes animais, aparte doulle corazóns, fígados, bótolle patata cocida, bótolle... Ainda me chegou fai uns días de Amazon que collín 5 kilos de tenebrios, que son os gusanos estos de harina Ajá. deshidratados, non poñes a cara de asco. Que non, que non, que non. Que en algúns sitios de Indonesia por iso un manjar pa Sí, sí, xente, certo, sabes? certo, certo. Non, non, e a min, Pero estos cheiran como a comida de tortuga porque está están ben. deshidratados, sabes? Sí. O que fago é eu lle machuco, fagolle un polviño, e bótollo por riba da carne. E aparte compro, eu lle estaba cocendo ovos, pero vin que en Amazon había unhas bolsas de ovo en polvo Ah, que unha cucharada equivale como a 4 ou 5 ovos. ovos. Imagínate, claro, que un ovo ao final é un porcentaje altísimo de auga. Claro. Ti un ovo se che chuchurra na sartén É e verdade. quedan nada, sabes? Queda, pois, ahora que estou facéndolle, comprando, comen moi variado, aparte doulle marisco todos os días, vamos a Pero furtivear por aí, vamos ás orillas, que si mexillóns, que si almejas, que si lapas, ameixas, berberechos, de todo un pouco. Comen moi ben. come máis ben que Sí, ti, sí, sí. comen mellor que a ti. E ora en primavera, verano, o poliño ainda non sabe, pero a outra ten un arte cos saltamontes. Hoxe estaba voando, estaba vendo, eran uns saltamontes destos grandes, e o veu, tirouse a por el, meteulle un golpe, que xa caeu os saltamontes, e foi a collelo. É cazadora, outra Cazadora, deportista. claro. E outro día tamén comeu unha musaraña, que é un ratonciño pequeno. Ajá. O sea que, aparte da comida que lles das, elas búscanse Búscanse a a vida, vida. unha rana que encontren, calquer cousa. Aí atrás colleu un sapo destos pequenos, pero como teñen aí como un sudor urticante que botan, o tiña aquí pero non o daba tragado e o botou outra vez para fora. É un mecanismo que teñen os anfibios Ujú. de a piel venenosa ou así. E unha cousa, estive lendo un blog de pois dunha parella que teñen un corvo Sí. e dicía que segundo foi crecendo que ás veces o corvo como que tiña celos dela. Sí, xa sei de que me falas dunha parella que o teñen prisionero nun piso e non o sacan nunca. Non o sei, pode ser. Sí, claro, home, E iso pode ser? sí, no, vouche explicar. Se o animal ten unha vida plena e sae a volar e desfoga por aí non vai nin ter tempo a esas caralladas. Claro está que se eu lle poño os deixo na casa, poñolle puzzles, poño de tal, vai sacar ese ingenio así. O ingenio está ben para o bo e para o malo, sabes? E se a ti
hai unha persoa que che dá de comer todos os días, que che fai xogos todos os días, pero a outra pasa de ti olímpicamente, a rabia que de estar aí prisionero tes que focalizala de alguna maneira, sabes? Como se lle metes un pato al lado, vai no querer matar. Os Xa. meus persín os patos de cachondeo, pero despois os ven aí na orilla e pasan deles. Me explico? E as Xa. gaivotas Pero se eu entro na túa casa, non te farían nada. nada. Inda na voladera deles. Sabes? Por qué? Porque eh, non teñen ira reprimida, están felices. Saen o que queren, comen o que queren, andan por aí ao seu aire, pero está claro que un animal que está prisionero 24 horas, a súa mala hostia vai salir por algún sitio Ujú. e a vai focalizar con alguén ou con algo. Sexa batir cas ventanas ou sexa verte e gritarte. Sabes, é así. Eso é o que lle Bueno, pasa ao animal que estás falando. Sí, que se celou, que tal. No, o que pasa é que está o animal aí estresado claro. que non sae nunca. Eso non hai maneira de ter un Claro, corvo. como os cans que Eu, están atados de feito, exactamente. De feito, escribinlle un día, sabes, por privado, e lle dixen, ter un corvo pa eso. Non era mellor adotar un gatiño negro, poñerlle unhas alas dos chinos e ter aí facendo a coña na casa? Porque un corvo, estamos falando dun animal que pode voar centos de kilómetros ao día, sabes? Miras ao final do día as rutas que se fan os meus no GPS, sabes? E digo, mi má, se teñen que estar días e días aí. Teñen GPS? Claro, eu teño un GPS, Ah, sabes? E sei onde están, por exemplo, onte estaba no muelle, estaba no paseo marítimo, a hembra faltou, xa non estou todo o día mirando así, non quedo con tortícolis, claro, anda a un miña pouco bola, debes ela ter. aparece, desaparece, estaba enredando cuns amigos ali que estaban cos cans, estábamos cuns cans, a Dimitri xa o coñecen, aparece, vacila un pouco os cans, marcha pa casa, foi a casa a beber, e xa facía 10 minutos que non había, así que mirei zona wifi, zona ahorro de energía, sabes? E xa está na casa. Ah, E despois aparece outra vez, e me busca. E se aparece, por exemplo, aí atrás fai un par de semanas, marchou, eu marchei tamén, e nos cruzamos no camiño, eu no coche, ela pena. iba por riba, porque eu, claro, vin a xente, como distingues? Levo toda a vida Claro. mirando os páxaros, podo distinguir un águia, dun falcón, dun azor, dun cernícalo a kilómetros, sabes? Pola maneira de volar, e máis a Dimitri, que a criei eu, Claro. a distingo entre 50.000 córvidos. E a vin, sabes, salí pola carretera, e lle silvei, non se deu conta, sabes, porque Claro, hai barullo claro. e tal, silvei, ven pa casa, tal. Imagínate, sabes, saindo pola ventanilla. Pero nada, ela chegou, sabe onde aparco o coche, non veu o coche e xa dou volta. Esta veu baixando a Vladimir do coche a Poliño, que el o levaba na súa caixa, na súa Falcon Box, que ese sí que non volve solo pa non volve solo pa casa. Unha, porque ainda non ten tanta agilidade voando, porque non ten a pluma moi ben, agora en julio empeza a cambiala, porque a xente, a familia que o tivo, o tiñan nunha terraza e veu bastante jodido de pluma. Ajá. A tiñan ali encerrada e tal, encerrado, pero eso quítalle moita agilidade, e non me fío que ande tanto entre os tellaos, entre a xente, entre os coches, a outra sí que a outra dá igual donde este eu, que ela ve que non estou e marcha pa casa. E chego e xa chegou ela. O sea, Sabes? sabes que vai volver Ao sempre. momento, sempre E 100%. canto tempo pode estar fora? No, se me perde a min de vista, vai pa casa. Pero cando sae? Cando sae conmigo. Por exemplo, tú imagínate, eu a saco de casa, vou hasta o muelle, sabes? E a levo no coche, na súa Falcon Box, a solto ali. O ideal sempre é que veña conmigo de volta, non? Ela, cando me vir para o coche, aterriza no coche, venme a man e xa meto na caixa. Non me fai nunca xogadas, como outro, que a veces non se quere ir e faixe o remolón a voltas ao redor do coche ou así, non? Esta, para ela meterse na caixa é un premio, sabes? Porque está en oscuridade, entran os animais, os páxaros, entran como nunha especie de aletargamiento, oscuridade, por eso se lle pon os caperuzos aos falcóns e ás águias, entendes? Porque teñen un estímulo moito máis visual que ti, e que a ti tampache os ollos e che pondrías nerviosa, Sí. se non sabes o que está pasando, inda que escoites. Eles non, eles como que se calman, son mecanismos diferentes, non? Mentres na caixa está aí tranquiliño. Sabes, de feito, se ora os tivera no coche, estarían ali tranquiliños, pum, cando chega a casa voulles dar un vuelo, obviamente. Claro. E bueno, o que te estaba dicindo, se por exemplo eu teño que marchar, ela anda por aí, e digo, mira, está na casa, ou está en tal sitio, está na outra punta da praia,
sabes, enredando con amigos páxaros que ten por aí, sabes? Que sí, que Claro, te, terá. terá porque interacciona ao maior ou menor nivel cuns tipos de gaviotas, cuns tipos de córvidos, sabe que ali hai unha familia de córvidos que pode ir a putear, sabes? Se Claro. xoga, ten moitos amigos. Agora están en época de cría, están un pouco máis distantes con ela, sabes? Ujú. Eu se vexo que teño que marchar o que sexa, marcho que se que entra na casa sola, Ujú. sabes? A veces me chama a miña nai, tes aquí o páxaro, que anda, está aquí na horta, tal, e eu, ábrelle que entra sola ela, sabes? Non, xa está dentro. Sabes? Outro día, eu o que fago é cerro as portas da casa para que non entre na casa e quede na horta. Ajá. Entendes? Non Porque entra dentro da casa, nunca entra nunca. dentro da casa, solo pasa por diante, dentro da casa metida na caixa. Ajá, Un páxaro non lle podes poñer pañales, é unha máquina de claro, facer caquiña cada media claro, hora. Cada media hora, pum, depósito. claro. Sabes? Como che decía, na súa voladera, teñen un chan liso de todo, onde yo baldeo, de baldosa, non se Claro. pega, e queda todo, sempre o teño impoluto e desinfectado. E o paso para o paso para casa solo é da miña as escaleiras, chego á horta, ábrolles e se mete solo na voladera, Mm. pero se deixo a porta aberta, eu non estou na casa, deixo a porta aberta da horta para a miña casa, sabes? Hai unha habitación, ten unha estantería, e quere ir a remexer aí. E outro día roubou unha carteira, e cando cheguei á horta, tiña todos os carnés tirados na Mira que horca, lista. todos os cartéis tirados na horta, un billete de 50 euros que lle rompeu un cachiño, sabes? Ela xa estaba enredando cunha bota que había ali, despois de tirar todas as tarxetas, abrirme a mangueira, cheguei e estaba o pilón botando por fora, abriu a Na villa, desfeita. sí, abriu a villa, non sei se abriu a villa para que saíra auga, Para non, beber, pero estaba inundado estaba cheo o pilón, non? xa. Son moi listos, son moi listos. Non podes comparalo cun can nunca. Non, non, Nin de con broma, están nada, moi por penso. encima, están moi por encima de todo. Eu sempre digo que son monos con alas, sabes? Porque a interactuación, que están sempre pendientes, sacan unha sonrisa porque hoxe ainda queríanme roubar, sabes? Quérenme roubar continuamente, teño que ir con E consígueno. consígueno, con bolsillos con cremalleras, e o peor de todo é que cando me rouban, que me poden quitar as gafas, mira, outro día, o poliño, o macho, é forte, mira, o GPS faimo unha, non, o arnés donde vai o GPS, temos un grupo de córvidos de toda España. Somos 30 e tantos, de xente que voa córvidos. Non vale ter un córvido na casa. De feito, estábamos un grupo que éramos de máis xente, pero si, ves por Instagram moita xente que ten un corvo, ten unha peja ou tal, pero ten encerrada na Xa. casa. E non a sabe. Non, que teño medo que lle pase algo. Sabes, poñen excusas sempre, Mm, xa, pero o animal prefire estar voando. xa. Eso é egoísmo teu, e punto. Non hai discusión a eso, sabes? Bueno, o tema é que eu un día tive unha discusión con outro porque eu pico e pala, o corvo ten que voar, o corvo ten que voar. No, porque ten medo aos ruídos, porque non o acostumbraches, pero mo traes un mes e o teño voando como os meus. O que pasa é que hai que entendelo. É Claro. como un señor de 60 anos que se compra un malinois, un pastor belga de traballo ou un border collie. Vaslle dar a caña que necesita? Me explico. Mm. E como eso, mil Agora injusticias. hai moitísimos, de Moitísimo, feito. mil injusticias que hai dese estilo, non? Sí. Non tes nin pa jolera idea de ter un páxaro, empezas co máis intelixente de todo. Xa. Eu non lle recomendo a nadie ter un córvido, porque son listísimos. Quen pode ter un córvido? Xente que xa tivo a ver rapaces e teñen un mecanismo pillado de como vai o tema. Pero, pode ter un córvido calquera? Por desgracia, sí. A ver, se o centro de cría é un pouco Pero hai que ter algún permiso, algunha nada, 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 licencia? nada, nada. Se o Nada. centro de cría é un pouco, Pero tampouco se poden mercar. claro que se pode mercar, Pódense mercar libremente? libremente. Mañán mismo podes ter un corvo se queres. Pero se o do centro de cría, o que che quero contar, ten un pouco de sensibilidade, che vai preguntar, mira, tes algunha experiencia con animais? Sabes, con páxaros, baches algo? Se un despiadado que o solo quere vender e facer billete, vai cho vender a ti. No, eu vou vender. Sabes que me dixo un día un tío que vendía páxaros? Que teña un centro de cría. Me dixo a min, como se o chegar a casa o meten no forno. Sabes?
E vai ali alguén con cartos para comprar un águia, para comprar un... Pero esa xente sí que ten que ter algún tipo de licencia para poder vendelos, agora No, non. claro, é que é un criador autorizado, obviamente. Xa. Non todo o mundo. Pero hai xente que se dá de alta e ten as instalacións adecuadas. Eu non podería poñerme... Eu se me criaran os meus corvos, que teño macho e femia, os teño legales, non sei que trámites tería que facer para ter legales os polos. Pero mellor tiña que pagar unhas tasas, poñerme de criador, núcleo zoológico, un montón de vainas. Xa. Sabes o que che digo? Se algún día querían os vou ter soltos, é que se busquen a vida, ali nas cercanías da casa. En liberdade, digamos. Claro, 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 porque claro. os teus están en cautividade. Os meus están en cautividade polo tema de que non se sabrían nunca defender no medio. Ajá. Me explico? Se tiveran crías estos, os polos, xa os pondría aparte, non os manipularía eu e deixaría que andiveran soltos por ali polas cercanías. Ujú. Que eu reintroducín moito páxaro desde que teño uso de razón. En 2014 hasta 2015 viví nunha casiña e entraba en casa sardiñeira que tiña galiñas, tiña cabritiñas, e moita xente me traía páxaros, sabes? Me acordo un caso dun paisano, un camionero que me trouxo un polo de Milano, que como un falcón, un águia, non? Criaino, pero eu o que non quería era que se acostumbrase a xente, así que cando empezou a ser volantón, empezaba a voar, botáballe só de comer no tellao. El viña de vez en cando, collía a comida no tellao e se iba, cada vez viña menos, hasta que non o volvín a ver Ujú. máis. Sabes? Ese é o que quería conseguir se algún día tiveran polos meus corvos. Porque non quererías ter No, máis. no, bueno, ainda me escribiu outro día dun centro de como lle chaman, un refugio de animais que incautaronlle a unha paisana un corvo documentado e que ten ali máis de 2 anos e unha das encargadas me dixo se mo quería levar pa casa e mirábamos os trámites para facer tal e vamos mirar a ver, porque me dá moitísima pena Xa. velo ali. E donde collen 2, collen 3 tamén. Non? Claro, porque hai algúns que se xa non estaban en liberdade non poden No, non nunca, poden nunca, non. sobrevivir. Algúns non, ningún. E Por crees exemplo, que están mellor en liberdade Sí, ou claro, sí, sempre. Que pasa? A esperanza de vida vai ser menor. Por en liberdade, teoría, claro? sí, en liberdade, porque por os temas dos parásitos, cazadores, por Ujú. mil historias diferentes. Eu sei que non está ben ter corvos, sabes? É importantísimo. Ni un corvo, ni un águia, ni un falcón, tal que... Pero, por exemplo, ahora xa hai especies de falcóns híbridas que xa están feitas por man do home, igual que os cans. Me explico? Os meus corvos son de xeneracións criados en cautividade, estarían mellor tendo unha vida salvaxe, sí, pero o que decía antes, levo toda a miña vida rescatando páxaros, creo que me podo permitir sin que nadie se ofenda, sabes? Ter unha parexa de corvos e poder darlle a vida máis parecida posible a que tiveran en liberdade, sabes? Telos desparasitados, telos ben comidos, durmen en quentiño todos os días. Non me gustaría que pola miña culpa de eu ter corvos e enseñar no Instagram o que vivir con corvos, que máis xente quixera ter corvos, que recibo centos de mensaxes, ainda antes de entrar igual. Mirei, non, mira que eu teño un can e vexo teus vídeos e vou pasear por aí. Unha rapaza, e me gustaría ter un corvo, que trámites teño que facer. Claro, Se traballas 8 horas xa olvídate. claro. Se vives nun piso, olvídate. Se non tes conocimientos acerca de cetrería previa, olvídate, porque está por encima das águias e dos falcóns en inteligencia. Se me dis, quero un cernícalo ou quero un águila Harris, te digo, sí, facilísimo. Facilísimo. Non se van a estresar, teñen unha alimentación menos variada, sabes, que comen carne, bueno, hai que darlle diferentes carnes, pero son robots. Que digo, mira, os tes no teu peso, vas a voalos, chamos, veñen, tal, bum, que non te ven a primeira, pois bueno, baixaste un pouco de peso o que lle tes dar de comer e que ao día seguinte pese menos. Para que che fagas unha idea, eu tiña o primeiro águia que tive, un Harris, peso de vuelo 720, peso de caza 720, que se tiraba aos conexos, 750 peso de vuelo estándar, 780 de altanería, de que collía térmica que se subía, non? Son super
matemáticos, robóticos, as aves rapaces. O córvido non, o córvido estás ás 11 da mañán e che está facendo un caso tremendo, non lle das de comer nada ni nada e despois ao rato non che quere vir. Ou se pega un baño, sabes, nun río e lle cambia o chip. Hai cousas Claro, o rarísimas. que pasa é que a xente ve esos vídeos, non? E O o que lado quere bonito, todo. é o bonito. Pero claro, ti aproveitas porque por unha banda das un pouco esa imaxe tamén, pero por outra intentas que concienciar A da todo o mundo. parte De feito, complicada. podoche decir, desde que teño o Instagram de Anubis Dimitri, solo lle contestei un mensaxe de que era un corvo a un rapaz que me enseñou, non me escribiu directamente que era un corvo, onde consigo un corvo, non. Mandoume uns vídeos, me dixo, mira, eu vivo aquí. Mandoume uns vídeos que vivía no medio do monte, tiña ocas, tiña galiñas, tiña palomas soltas e vivía nunha casita no medio do monte e me di, dame unha envidia tremenda cando vexo os teus vídeos. Ao lado da miña casa, viven uns corvos que en verdad son cornejas, que son os corvos máis pequenos e me encantaría algún día ter un por aquí. Eu non lle dixen, mira, pois en tal sitio podes conseguir un corvo. O que lle dixen é, mira, creo que era de Asturias o rapaz. Dixenlle, polo menos aquí en Galicia, en as Rías Baixas, cadra en junio, que é a época que empezan a salir os polos de córvidos dos nidos, con moito norte, sabes? Veñen unhas nortadas boas todos os junios, acordaos, en finales de maio, principios de junio, nortadas boas. E cando anda volantóns, caen dos eucaliptos. Como decíamos antes, esos polos vannos comer os raposos ou vannos comer un gato, vannos dar. Eu o que fago sempre é vou polos sitios onde pode pasar. Hai dun sitio que un camping nas Inas, que hai uns eucaliptos altos, caen sempre corvos dai. Aparte está super exposto ao norte, aí nas Inas, non? E sempre me chaman, es que caeu podes vir por aquí. A nai non o va alimentar aí, a menos despois xa de estar no medio da xente, e non se vai subir un eucalipto de 30 metros para deixar o polo. Levo a miña casa, o primeiro que fago é desparasitalo, doulle de comer, e cando está para largar, o largo. Xa non trato moito con el para que Para non se non acostume. encariñarte. No, para non cariñarme, eu xa de tantos animais que liberei, teño unha pedra en vez de corazón, sabes? Pero sí, Non o sí, creo. sí, de verdade cho digo, sabes? Isto é así, sabes? Non choras cando soltas o anagua, non, porque se chorar é por o meu egoísmo, de Xa. querer quedarmo, hai que algo que non prevalece nunca que o sentido común por riba do sentimento, sabes? E en esto dos animais ten que ser así. Porque que opinas da compra-venda de animais? Home, é un mundo que non podo decir que non debería existir. Eu teño amigos que se dedican a eso, sabes? Viven única e exclusivamente eso, pero, por exemplo, de onde ven Dimitri, que un chaval do sur que non só cría páxaros, porque lle gusta, sabes? E ten unhas instalacións, vanlle inspeccións, vanlle tal, sino que el vai polos colexios dando charlas de concienciación. Me explico, unha cousa va ligada coa outra. Dice, os cazadores son malos, pero, por exemplo, respetan o monte, sabes? Os cetreros teñen halcóns xa, pero están ligados á naturaleza non o vas ver a un cetrero que anda todos os días polo monte tirando escombros nun bosque, me explico? O daño colateral que podes facer criando páxaros non o estás facendo ti directamente, o estás facendo nas mans que vayan caer da xente. Claro, pero é máis difícil de controlar. Exactamente, eso sí, eso teño que darche a razón. Canto máis criadores haya, máis Pero digo mercado de va a haber. paxaros ou de outro tipo de Calquer de animais. animais, sí, ahora están metendo moita caña cos temas dos cans, antes habían 1000 anuncios, igual a Claro, todo. sí. Crías de Segue non a sei ver. que tal. Sigue habendo, pero bueno. Debería estar moito máis mirado, por exemplo, donde comprei, que eu o comprei a Dimitri cando era un poliño, sabes? Por que o comprei? Eu podo coller un páxaro que cae do niño de pequeno e crialo eu, pero eso non é legal tampouco. Non. Me explico, claro que non. Eu este verano, cando caen dos nidos, imagínate que eu vou a Vilanova a coller un páxaro que caeu dun nido que me chamaron, como 1000 veces o fixen. Mira, que é unha águia de aquí, eu vou a facer o mismo traballo o mellor que van centros de recuperación de fauna. Van chegar a miña casa o páxaro, vou no desparasitar, voulle dar de comer, vou no enseñar a cazar, soltándolle presas vivas, que xa o vai facer el por instinto, a saber rapaz estou falando, e logo vou largar.
No momento que eu vou a buscar ese páxaro, a mí me paran no coche con el, zasca, me poden emplumar. Mm. Nunca mellor dito, emplumar. Pero eu colaboro, me coñece Seprona, me coñece o meu Claro. ambiente, medio Claro, ambiente. o teu caso particular sí, pero é Non, certo que tamén pode chegar a ser perigoso que calquera poda ter un paxaro pois, destas o, características ou outro animal. o 99% da xente que se arriesga a ter un corvo facéndose falsas esperanzas na súa cabeciña de que os vai ter como os teño eu, sabes? Ou que lle va a falar, ou que lle Mm, o vai no mm, seguir, non sabe verdadeiramente o que se expón, que detrás desto hai un traballo e uns conocimientos de moitos anos atrás. Por mm. eso nunca recomendo a nadie que teña córvidos, nin córvidos nin ningún outro páxaro. Un cernícalo é facilísimo, pero ainda así requiere tempo. Tempo e diñeiro, non? Tamén. Se lle das carne de primeira, como lle dou eu, sí que vas ter un gasto a maiores e tal como Mm. está a vida de cara, sabes, é así. Canto pode costar un corvo Manter ao un mes? Manter un corvo ao mes. non cho podo decir, porque que pasa? Eu teño o recurso de que podo darlle comida salvaxe, podo ir a podemos ir a pescar, podo lle dar peixe. No, mira, non sabes, hai unha praia fluvial en Vilarello, que hai ali un pantalán, vamos en verán, eu levo unha francada, collo un muxe e yo deixo que o coman, e todas as tardes facemos eso. Ujú. Despois, a media tarde, cando se empeza a poñer o sol, vamos a coller saltamontes. Eles veñen comigo, eu enseñolle onde están e cada vez perfecciona máis esa técnica collendo saltamontes. Ujú. Sabes? Pero se che queres que gastar os cartos que lle tes que dar de comer todos os días, sabes? É unha pasta. E non tería límite porque lle podes dar solomillos de vaca vella, non? Compartes, non? O solomillo, porque claro. Pero si, Claro, teñen que comer ben, estar claro. Porque desparasitadiños. cantos anos de esperanza de vida ten En un cautividade corvo poden en durar cautividade? hasta 80 anos, Ata o como os loros, sí, é unha Ostras. exageración. Se deron casos de corvos que duraron 80 anos, pero estamos falando de corvos que estiveron nunha xaula metidos. Antes era moi normal ir por aldeas Que non morrían de pena nunha xaula. se levan aí desde toda a vida. E os loros, Xa. é un hámster, é un periquito, é un peixe, Sí, é así, xa. é así. Eh, Era moi normal, moi común ir polas aldeas e o típico bar que tiña un corvo nunha xaula ou a xente Xa. que o tiña nun galiñeiro. Eu oín atrocidades, sabes? Aí atrás estou aí na cantera de Catoira dando un chapuzón o verano pasado, sempre me recalca un amigo meu que pouco che faltou para darlle unha mascada ao señor e que estou co meu corvo ali ainda non tiña outro, non? E pasa ali o paisano cas mans atrás, o típico mira obras, sabes? Puretilla, prejubilao, ca súa panciña e me dico, que bonito este corvo, moitos baixei eu ca escopeta destes, sabes? Aí arrepíntome de non habelo tirado, Claro. inda que fora empuxalo ali á canteira, sabes? No, a canteira ten agua e van os rapaces a bañarse, que se dera un chapuzón. Un Non, sustiño. tiña un sustiño, tiña que dar, pero este ano vou volver, que de ahora teño dous. Exacto. Cantos baixaste vetes, chapuzón? Igual xa te ve aquí e Como, xa escapa. outro tamén un día me dixo, tiven un destes, inhabiliteille un ala, quedou toda a vida pola casa. Eu, como lle inhabilitaches un ala? Cando era poliño, rompinlle así un oso. Eu, Que mandai que horror, te pareu, fillo de puta. que horror, Sabes, que rabia me deu. Sí, que pero, horror. Claro, claro. sí, sí, sí. Pero bueno, Bueno, agora hai un pouco máis de conciencia, quero pensar, cos animais en xeral, que non sempre, porque temos moitísimos exemplos, non, de xente que non, non? Pero por sorte penso que pensamos un pouquiño sí, máis, pero é non? que mira, ti tes un fillo e tes unha finca na que vas os fins de semana e dislle ao teu fillo, vou comprar un can para meter na finca. Xa, E ti compras un can para usalo de guardián, compras un pastor alemán tipiquísimo, sabes? E o metes nunha finca e cando vaslle dar de comer ali un par de veces a semana e a reñirlle porque che rompeu a mangueira, xa, pero eso desde pequeno estás enseñando ao teu fillo que é normal ter un can aí solo xa. todo o día, Bueno, agora sabes? é ilegal, Da igual. pero Ainda outro día pasando por aí vin un xa. que leva toda a vida nunha casa, e a casa que teñen para os fins de semana e o can non saiu desas 4 paredes toda a vida. Ujú, Sabes? É así. xa. Eso é normal. Aquí, nun país como España, que é un país
tercermundista na hora do trato aos animais. Mm. Non me acordo que non sei que filósofo, que escritor famoso que decía, falaba así dos países, non? Decía que según como tratan os seus animais e o avanzados que estén. E os seus maiores. Os seus maiores, sí, pero eu, Sí, sí. por exemplo, en Alemania, en países así de Europa, máis avanzados que España en moitos factores, ti a hora de ter un animal vanche facer un estudio, vas facer test psicolóxicos que aquí che fan falta para os PPP, non? Para os perros potencialmente Sí. peligrosos, que vai nos pasar calquera. Xa. Van ser preguntas en plan: gustaríache ver como o teu can mórdelle a alguén? No, claro. Pero bueno, en Suiza, por exemplo, levan un paso máis adiante, che van a mirar. A ver, vamos a ver onde tes o can. A hora de adoptar xa, Ujú. vamos a facer un seguimento. Isto se está poñendo un pouco máis de moda aquí en España Hai xa. protectoras que sí que o fan. Pero bueno, fancho así Pero- nos primeiros días e Sí. despois. A actividade económica que tes, a ver os ingresos, pídenche unha declaración da renta para ver Ujú. que os Claro. gastos que tes e como podes manter o animal. O tempo que vas a ter. No caso que te pase algo, que vaille pasar ese animal? Quen vai facerse cargo del? Ten que ter como un padriño e todo, sabes? Ujú. Cousas así que está claro que están moi ben. Entende? Aquí tiña que ser, que ten que chegar a ser algún día, ter que ter os cans castrados. Ujú. Porque outro día me dicía un colega francés, teño un macho para botarlle aí a túa... Me que ben guapa, entón, claro. E eu, que Terá no, tú sabes moitos pretendientes. la de veces que me dijeron eso. Xa. Eu, que no, tío. Non, Que... non queres, non? No. Non. No, porque no mellor dos casos que me vai ter 6 crías, 8 crías, vounas a empaquetar a xente que lle va a dar unha mellor calidad de vida que eu. Claro. Ninguna. Non. Xamais. Ti imagínate que regalo ya ou vendo ya ou facemos un acordo a un veciño meu, sabes? Sei que me vou animestar con el, 100%. Xa. Porque o vou ver nunha terraza 4 horas, o can está solo na casa esperando por ti, sabes? Eso Sí. me repatea tanto. Xente que adotou ou comprou cans e vai por aí de paseo sin o can, que fas? Xa. Podendo estar o can contigo. Para o can, ti eres o seu todo, sabes? Mira onde teño o meu. Sí. E cando era mariscador, levábamos mariscar. Todas as mañáns. Salvo que íbamos a zonas que non se Que non podía, se podía, claro. porque había moito mar ou que fosa, pero a playa, todos os días. A verdade é que a día de hoxe non entendo, eu persoalmente, que a xente merque cans. Xa. Non o podo Están entender. as protectoras cheas. Non o podo entender. Este foi un caso curioso da Nubis, porque era un señor que tiña, os usaba de pastoreo, tiña un rebaño, o que non sabían que se llevan cruzar, xa eran moi maiores, tiñan 13, 14 anos cada un, e non quería cruzalos por ese mismo tema, que a xente non está preparada para ter un can destas magnitudes, porque Claro. isto require máis tempo que un can normal. E os tiña separados, pero xa os vía tan maiores que dixo, bueno, non creo que neste, os separaba no celo, non creo que neste celo pase nada porque xa, e se lle enganchou. E foi filla única. Foi filla Con pais única. maiores? Sí. Foi filla única, saiu moi grande. Sí, falamos de ti, Falamos de ti. efectivamente, sí, filla única. E agora, mira, é un can que está moi pasado de talla, porque estas Sí. femias tiñan que É estar sobre grande. 30 kilos. Estas están 45. É un can lobo, É non? unha Cadela. perra loba. Cadela Cadela loba loba. checoslovaca, sí. Checoslovaca. Moi boiña, moi Dá boiña. tamén impresión, non? Supoño que Pero o xa notas. que trataches Sí. con ela e ves que é un sol de Non, criatura. totalmente, moi tranquila. Sí. Non me entero nin que está. A veces me pasa que vou no coche, ela vai acostadiña no maletero atrás, teño un coche familiar e ten un espacio moi grande para ela, non ten a súa cama de can ali, eu vou conducindo e non sei se a levo, e lle digo, oes, e levanta as fourellas. E por si que non me acordaba, metín no coche ou non, sabes? Outro día, pasoume un día que fun facer a compra e a levei comigo, e logo descarguei a compra, chego a casa, deixo a compra, e a cadela, hostia, deixei no coche.
Claro, que é É que moi... nin te enteras que está Sí, aí. sí, sí. Con quen está Charo ahora? Pois mira, con meu marido. Moi ben, Está moi ben. está acompañada, sí. Como ten que Ademais ser, ten unha finca ben grande, pero sí, sí, está acompañada e como cando ten non que ser. estamos, porque viaxamos moito, bueno, moito, bastante polo traballo ás veces, queda cun amigo que ten outros 2 cans que, bueno, eu penso que ata máis feliz que Eu con teño nós. unha amiga que me fixo firmar que se me pasaba algo a nubis era pa ela. Sí, Así, aparte é e abogada, a se ver, non estuve, de segunda, se non eh, está aí la no quedou, temo porque está... moita xente está namorada da Xa, nubis. non me Pero extraña, non ela me ten un extraña. can que se chama Pepe, que é un pitbull moi bonachón, lévanse moi ben. Me dixe, algún día pasa algo e tal, e fixemo firmar un papel. Pois teño que dicir que ás veces non podo evitar facerlle un vídeo e subilo porque estou namorada, non? Pero que ese sexa como o fin, non? De ter un animal é algo que levo moi mal. Moitísima xente, así que o que dis ti de estatus social, o postureo, querer lucilo, ou Mm, eso. De feito, eu vexo a xente que se xunta nos parques cos cans, sabes? A ver, nós en Galicia temos a facilidade que temos praias e montañas, que praias e bosques por todas as esquinas. mm, Pero ti imagínate ter un can, ir ao Retiro en Madrid e que estea o can a única erva que coñece a do mismo xa. parque todos os días da súa vida. Eso é así, nós por onde estamos ubicados temos moita xente, moita sorte, pero hai xente que sociabiliza cos cans, é Mm, como vou ter un can para ter algo que facer. mm, Non porque en verdad a súa paixón sea a naturaleza, saír co animal, ou mm. así que outra xente sí que hai xente moi boa, é que ainda estiven vindo un vídeo a mañán, non me emocionei porque son moi duro como Tarzán, pero casi, Hai que emocionarse. nah. Pode ser duro e Vin emocionarte. era un señor que o que facía era iba aos refugios a adotar sempre o can o máis vello e dáballe Ah, a mellor vida, xa. sabes? Sí, iso eu tamén coñezo unha persoa que fai iso. Pois Sí. eso eu pensei, non sabes, despois o mal que o pasas, aí sí que hai que estar ben armado de corazón Xa, pedra para sí, eu que sigo a bastantes protectoras, hai veces que non podo seguir vendo. Nós cando contactamos coa que, collemos a Charo, dixémoslle, non sei, o que veas o que vexes que máis o necesita, non? E así foi un pouco, e aí non está Chariño toda está toda contenta. contenta, moi riquiña. Xa botou en falta. Home, claro, falar dela, cando chegues a chuchón. Sí, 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 total. É así. Esta durme comigo na habitación, non a deixo subir na cama, obviamente, porque me encharía de pelos, pero E temos non terías case espazo. non perde moito pelo, pero Non digo que é moi grande. Bueno, os 2 sodes grandes. o que sí que ten un sofá enteiro pa Pa ela, ela. ten unha sábana que de vez en cando cambio ya polo tema dos pelos, inda que non perde moito, pero non me dá lata ningunha, porque eu, imagínate, vou pa cama ás 12 da noite, ela vai para o seu sofá, se ten moito calor, baixa pa baldosa, espatarrase así, fai unha cousa, cruza as patas así boca arriba, e a mañán non ten esa ansiedade de sair que, por exemplo, tiña un braco que Mm, me despertaba e eu estaba, veña, vamos, non. Ela deixa o que me vista tranquilo, se mm, me teño que duchar antes me ducho, se teño que mm, desayunar antes desayuno, mm. pero ela non está como desexando sair, por qué? Porque sabe que vai estar todo o día comigo. Claro, Porque os cans teñen esa ansiedad, porque vaslle dar un paseo de media horiña, xa. como E moito. sobre todo coñecer as razas, non? Que Porque hai cada razas unha, que precisan cousas diferentes. O que dicías dos border collies, eles estaban acostumados a coidar os rebaños. E exactamente. agora pois van ao mellor unha vez ao día á praia, entón Sí, están sí, sí. obsesionados coas pelotas, Cas que eu dicía: "Ai, pelotas, mira uf. que listo", non? Que No, lle no, collen no, no. a pelota Pues está, e van es su e trabajo. devolven e eu dicía: Que graciosos", non? E resulta que é ansiedade. Esa ansiedade, É a querendo ansiedade tamén. de ter que facer algo. Un Entón, vecino cada vez mío, que vexo iso, agora penso diferente. un Digo, vecino mío tiene uno que lo tiene, que o ten, pero hasta aquí, porque vai, recolle do chan hasta palillos, así, ca boca, sabes? E lle colle os palillos e cho ven a poñer na man. Unha folla, calquera cousa, todo o día, xa. bum, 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 Eu a palos miña de ás chupar. veces tírolle algo e non, xa Ao rato, non. No, nin vai a por el. esta vai un par de veces e despois Sí, me di, de repente, vai ti. pero iso é porque non ten ansiedade, Claro, porque está precisamente. relajada, se acosta ali ou enreda con outros cans, pero si os border collie están feitos para un traballo, igual que os Mm, pastores belgas, claro, malinois, estos que hai, que son cans potentísimos, que claro, non valen pa calquera. claro. E non valen para estar Outro nun día, piso. aínda vin na praia a un señor con un malinois
de 4 ou 5 meses, que unha enerxía que cun arnés, que os arnés son para un Yorkshire, que lle metes a un candes un arnés tirando, "Oh, despacio, quieto", y el señor fumando, andando despacísimo, y yo le dije, aparte después le empezó a tirar una pelota de tenis. Empezó a tirar unha pelota de tenis que son malísimas para os dentes. Ah, sí? Son malísimas. As pelotas do tenis, Ah, mira aí en Google, teñen un fiamento que lle deteriora os dentes, pero deixache os planos como unha meseta. anda. Pero en cuestión de meses, enseguida. Estaba tirando a pelota cunha correa extensible, daqui a aí, fun que a excusa da pelota de decirlle que era malo para os dentes, que miraran Google, que non... Bueno, sí, pero non o podo soltar porque me escapa, porque tal, pa que te metiches nesto? Xa. Sabes que isto é unha, unha locomotora. Sabes? Estamos falando dun Mm, can que son cans de traballo. Sabes? Tes 60 anos, non tes moita actividade e queres ir ao parque a fumar un pitillo e a que o can pase un pouquiño, pois adotaras un can máis pequeno, claro. un can que non necesite esta vida. Sí, de estética son a hostia, Mm, pero que conlleva, claro. que conleva eso? Sabes? Sí. E así. E ti agora dende hai un tempo tes bastante éxito nas redes sociais. Fíxoseme viral un vídeo, Pero e como foi? subín un vídeo falando cos corvos, o acento galego que din que cantamos falando, Iso din. fíxose viral, os corvos igual, e empezaron a subir os seguidores. Ujú. E como levas? Ole, igual que eu son un paleto de aldea con números nunha pantalla, non se me vai, non me creo Justin Bieber en ningún momento, ni nada de eso. Está igual, igual. Como non teño que cambiar o meu modo superandi diario, que é saír cos corvos a pasear e caloba e gravarlle algún vídeo de vez en cando, sabes? E decir o que penso. Onte fixen un reel dicindo que me deixaran de mandar cousas de animais maltratados, sabes? E dirás, tío, pois é moi egoísta poñer a outra mejilla ou mirar para outro lado. A ver, se ti vas a conseguir algo publicando desde Galicia ou desde Madrid, onde sea, que un mexicano matou a un can a martillazos que xa está preso, o paisano, que tal, solo seguir compartindo esta noticia non vale de nada. Se queremos ver desgracias, poñemos a Sexta Noticias ou Antena 3 ou o que sexa, pero Instagram ten que ser un lugar maravilloso. Que sí, que tes un veciño que tivo 8 cachorriños e queres regalalos, moi ben, comparto, sabes? Pero estar compañero, mira, compartindo, mira este que malo, o que fixo, tirou un jato desde non sei donde. Xa saben quen é o tipiño, non? Si, pa que sigues compartindo? Pa que se vexa quen é, si ya está preso. La jueza non le va a meter non lle vai meter máis condena porque o comparta unha vez ou 100.000 veces. Mm. Pa concienciar máis, a ver, dos teus seguidores aí ves algún capaz de tirar regatos pola ventana. A xente xa sabe o que está ben ou o que está mal. Mm. Compartindo, difundindo esas noticias, non vas a axudar a nada. Ás veces parece que é máis morbo ca outra Sí, cousa, é non? mira este cabrón o que fixo. Sí, xa sabemos que é moi cabrón. Ti imagínate, hai un 5% de noticias desas feas. Imagínate que foran un 100%. Imagínate que cada vez que veas abras o Instagram foran animales decapitados ou xente maltratando un animal ou cousas así. Ujú. Claro, isto vanme subir en riba como outro día que dixen que pasou. Outro día fixen unha publicidade para unha hamburguesería de que ten unha carne de ternera moi boa e fixen unha publicidade cos meus corvos e con Anubis. Eses cartos vounos invertir en clubs nocturnos e reloxes caros. Non, obviamente, vounos invertir nos meus páxaros e na época de cría que me ven agora dos animais que me poño eu todo do meu bolsillo. Medicamentos, poño do meu bolsillo a comida dos animais que vou reintroducir de novo á naturaleza e nunca nadie me botou unha man, sabes? Ujú. E máis ingresos que tería gracias a miña página de Instagram, benvidos serían. Me explico. E outro día puxen un comentario, oh, estás lucrándote de tus animales. Me pusieron e yo, manda cojones. Benvido ás redes sociais, porque Manda carallo. Levo toda a vida desde pequeno gastando os cartos en animais que me encontro por aí para que a xente me diga isto ahora, non? mm, Está claro que sempre van a haber haters ou xente que non sexa 100% acorde co que ti fas. ujú. E ti ademais non quedas calado, non? Porque No, fago un vídeo e eu uso un pouco de sarcasmo e cachondeo e metolle aí a guindiña no pastel de
con moita naturalidade, por Hai que certo, non? Ás explicalo. veces non revisa, o sea, si que revisarás o que subes, non? Moitas veces nin o pero reviso. Que así como gravo, veña para arriba, non me importa nada. É o que hai e punto. Claro. Sabes? Non hai outra. Ese rollo de postureo, ese rollo de preparar as cousas, ese rollo de... Eu subo o meu día a día. Vexo que ten unha gran aceptación e que lle gusta a xente, pois maravilloso. Se non fora así, daríame igual. Eu fixen o Instagram, pois vai facer ahora Dimitri 2 anos, o Instagram da Nubis Dimitri, fixen a pouco de ter a Dimitri. Eu estive un ano entero con 1000 seguidores, sabes? E seguía subindo os vídeos que subo ahora. Cambiei de teléfono para ter un pouco máis de calidad e tal, pero sin máis, así. E non pensas un pouquiño máis, porque o ter máis seguidores, estar máis exposto, non che dá un pouco máis de reparo ás veces? Para nada. Outro día ainda subín a matrícula do coche, quita eso, que non sei que... É un coche con medio millón de kilómetros que perde aceite, que mo van vir a roubar a casa. Tírame do aire. Sabes? Sí que teño un pouco máis de cuidado ahora, por exemplo, chego a algún sitio ás 3 da tarde, subo unha historia e o mellor en 2 horas apareceme xente ali. Ah, Sabes? sí? Sí, o que fago é Ah, subo as historias cando xa marcho do sitio. ajá. Que non é en plan psicópata, Kevin Costner guardaespaldas que me van a secuestrar, obviamente. En plan, quero coñecer a Nubis, quero coñecer os corvos, non sei Xa, que tal. Normalmente son familias, sabes? claro. Que os rapaciños, que tal, outro día estaban gambaos tomando algo, acercouseme unha señora e me dixo, mira, que eu son moi fan, pero miña filla por favor, tal, te escribín, pero non miraches, tal, eu que teño centos de Claro. solicitudes ao día que non reviso. Son esta, tal, se algún día, porque aparte xa fomos 2 veces a un sitio Onde estabas? onde vin que estabas e xa non estabas. E a ver, tal, e eu sin problema, eu son unha persona moi sociable, e inda máis cando sei que depende de min que un neno que lle gustan os animais Mm, pase unha boa tarde, sabes? mm, Ou un futuro que diga, hostia, mira isto que maravilla, ao mellor esa rapaza gustanlle os animais e vólvese veterinaria gracias a eso. ujú. Eu sí que con águias que tiven un anipalensis e un harris fai anos, fun a 2 colexios a dar charlas de concienciación animal, porque o futuro, os pequenos son o futuro, Claro. sabes? Ti tes un tío que é cazador e de pequeno te leva a cazar e vas preferir matar aos páxaros que crialos ou Mm, ujú, axudalos. Me mm, explico? sí, Eh, e se tes un tío ou tes un primo, un amigo que che enseña os secretos dos animais, vas a ver a natureza con outros ollos. mm, Outro día foi que deronme ganas non podes decir nada, tens que calarte, non? Pero había un rapaciño que debería de tener 5 ou 6 anos. Eu estaba polo paseo marítimo voando o páxaro, e se me viña, me apoyaba, tal, e o rapaz estaba flipando. claro. ¡Qué pasada! ¡Mamá, mira! ¡Mamá, mamá! ¡Mamá, mamá! Y cogió y le dijo, ¿qué? Es un pájaro. Pero puedo ir allí que no sé qué. Yo lo estaba viendo y escuchando y le dijo, toma. Y le dio el teléfono y ya se pondría con el Candy Crush o con lo que fuera, pum, Que pum, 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 pena. pum. E eu podía lle abrir unha ventana a ese rapaz de un Xa. mundo que temos aí Que ademais xa lle chamou a e non atención, o porque valoramos, claro, claro, que non fun eu, oye, mira, non che gusta isto. claro, O rapaz está fascinadísimo, e a claro, nai como que é un páxaro, tal, sabes? claro. Ao mellor ese rapaz interésalle de verdade a naturaleza, Sí, porque un de cada 100, sabes, mm, pasa da tecnoloxía e lle encanta sí, saír a sí, xogar fora, mm, eso é o raro ahora, sí, é sabes? verdade. Antes non parábamos na casa, eu rogáballe a miña nai que me deixaba unha hora máis, sempre, ora os rapaces, naturaleza nada, cando éramos rapaces ir a hacer cabañas, estar no monte, buscar lagartos, Mm, ir a coller ranas, esas cousas, eso é a verdadeira esencia natural do ser humano, da vida, que se perdeu. Non digo que se está perdendo, se perdeu, literalmente, sabes? É sí, así. é E así. ora todos os rapaces queren ser tiktokers ou youtubers ou Xa, merdas desas. A min tocoume de rebote e ten unha responsabilidade con ter un número de seguidores atrás. Pois focalizo en enseñar o que é a verdadeira vida. E a ujú, verdadeira vida non é poder collerte un avión a algún lado ou poder comer nun restaurante carísimo ou ter un coche de lujo ou joyas, que eu non podo acceder a eso. Mucha xente dirá, por que non podes acceder? Claro que non podo, pero eu me considero moito máis rico podendo botar unha cesta no monte e valoralo, sabes? Que xente
que pode facelo e pode dedicar todo o día a eso, porque non ten nin que traballar, e non o fan, e despois os luxos, sabes? É así, é así. É a esencia da vida, é esa naturaleza. E Galicia fan falta 100 vidas para coñecela todo, Sí. e eu vou exprimir a miña vida a coñecela o máximo posible e, e pasear moito cos meus corvos en miña loba, por todos os recunchos que hai. E moi arriba vexo nos meus soños poder ter algún día unha autocaravana Ajá. e recorrer minda que fora Galicia, e dormir cada día nun acantilao, nun parking dunha playa, voar os corvos cada día nun sitio diferente, pero tal como están as cousas de caras, ter ou Xa. mete un pelotazo da hostia no Instagram e empezan a chover cousas de gañar cartos, patrocinadores ou eu que sei, ou colaboracións, mando desde aquí a ver se algún das autocaravanas eu che fago publicidade, vou por Claro. todo Galicia. Se algún compra-venta de coches que o marca de algunha autocaravana quere que lle dese servicio, sin problema. Ahí está. Grábolle todo, Claro. todo. Hasta os Ademais cambios cun móvil novo, que grava mellor. hasta os cambios de aceite cada 100.000 kilómetros, que faga falta. Ai, teño que cambiar o aceite do coche. Eu non sei deso. Non? Sei, hombre, pero non me vou manchar ahora. Ah, Que ahora son Instagram e non teño me- que manter unha presencia. No, es bromas. Ahora les tienes gato, lo subimos aí nun momento e te lo cambio. Dis que claro, que se tiveras máis tempo, que hai que traballar porque ti es buzo. Eu son buzo. Ahora estou de baixa porque me deu un síncope buceando Anda, e estou facendo unhas probas aí. anda. O sea, Sí. curioso porque tes conexión co aire e co fondo E mariño. co fondo marino, sí. Un golpe que tiven fai uns anos na nariz. Ah, sí. A pouca profundidade non me afectaba, pero ahora que empecé a baixar máis esta temporada en enero, daban uns mareos tremendos. Ostras, que medo. Si, no mar é perigoso. E o que Claro. fixen fun facer unhas probas, me dixeron, si, tes aí un sitio que non te pasa ben o aire por uns conductos, tal, e me están mirando. Inda fun ao oculista fai nada, derivaronme para o otorrino. Ujú. E a masilofacial, e me fixeron un par de tags. E levas moito tempo? De buzo levo facendo pesca submarina desde os 13 anos, de profesional o ano pasado solo. Ah, Antes era mariscador, ah. pero o tema das rías e do marisco foise todo a merda aquí en Xa. Galicia. Sabes? Altri non. Efectivamente. Entón agora, bueno, estás de baixa, pero Estou de baixa. como é estar no Ben. fondo? Ahora está vindo o erizo, pero me gusta máis ir a Navalla, ao Longueirón. Ajá, A Navalla é divertidísimo. así. Estás aí tranquilo, pensando nas túas cousas. A ver se adivinas en que pensaba cando estaba buceando. En Nos nos corvos, correcto, nos correcto. corvos Non iso, en bueno, a ver onde vou. Salía da auga e miraba, ben, ¿Dónde está? levantouse o Ah, vento. porque estaba- Salía da auga, levantouse o vento, está suroeste, vamos a tal Vamos sitio. o sea que o fondo mariño un pouco por traballo, Sí, non pero por paixón. sempre me gustou, desde ben pequeno, pero si traballei de moitas cousas. Mira, estiven anos complementando, non? O meu traballo de mariscador con traballando de portero nas discotecas. Solo os sábados, o venres o sábado como moito. E chegaba ás 7, 8 da mañá a casa, E non ias dormir. collía o corvo, antes tiña un solo que se chamaba Cornelius, o que se electrocutou, íbamos dar un vuelo, sabes? Despois chegaba, duchiña, a desayunar e comer, pero o primeiro era atendelo a él. Ujú. E dábame conta, e me deu conta hasta ahora, que non me baixou a intensidade nunca desa ansia de natureza, desa ansia de montaña, desa ansia de playa, de estar con meus animais e sentirme libre, como che pode baixar de outra cousa. Eu, a día de hoxe, facendo isto toda a vida, ao mellor estou no coche esperando que escampen 20 minutillos para darlle un vuelo, estou no coche 1 hora e media ali, Ujú. sabes? Porque non te, que vou a estar na casa, Xa. que vou a estar nunha terraza, sabes? Mm. Me encanta eso, me encanta, e vou a seguir así toda a vida. É outro ritmo completamente diferente, non? Porque parece que últimamente imos correndo a todo para non facer No, hai que tomarse a nada, vida non? relajado. Pero Tiña que vir para aquí, salgo ás 4 da tarde, que temos isto ás 5. E a unha, porque non é en directo. non é en directo. Non. A unha comín, fun claro que non en directo, sino entre o hobby, a unha comín, fun a voar a estos, ainda estiven 2 horas e pico, cheguei, dime unha duchiña, comín outra vez, deixei os corvos no seu sitio, baldeilles ali ben, sempre con calma, sempre con calma. Non, é que vivir con ansia é moi malo eso,
moi malo. É E como malísimo. algún día sone a flauta e poda vivir única e exclusivamente dos corvos, gravarlle vídeos, teño unhas na manga, pero por culpa da economía non mo podo permitir. Xa. Mira, dices xa e non sabes nin do que hai. No, digo xa que a economía, non, digo digo xa que a economía é o que moitas veces condiciona no, moitas todas veces, no, cousas. ahora mismo na sociedade que vivimos os números son dioses que nos permiten ou non nos permiten facer o que queramos, Claro, non? por iso. Eu pola crise que tivemos aí co tema do marisqueo, eu facía windsurf, kitesurf, parapente, tiven que ir vendendo equipos, tiñen que formarme para facer os cursos de buzo, tiven que estar vivindo baixo mínimos tempo mentras me formaba para volver a empezar a traballar, xa que no marisqueo mandáronos ao paro biolóxico cunha man diante e outra atrás un montón de familias, sen cobrar nada. Ainda están miñas compañeiras un ano e medio despois loitando por estas cousas, sabes? E malvivindo no marisqueo. Eu arriesguei, fixen o curso de buzo profesional de recolector para poder dar un paso e traballar deso, non? Pero tiven que vender cousas como unha bici eléctrica que tiña, e a economía está fatal. Se este verán podo comprarme un parapente, empezar a retomar o parapente E de se vas na manga? O parapente? o parapente, Corvus, Red Bull, ei, Val, non das digo puntadas Red Bull apuntando alto. Non pero, das puntadas claro, en pero fío, claro que me claro. encantaría, imagínate, Claro. cunha cámara na cabeza, Claro. gravarme voando cos corvos, eso. E sei que hai xente que voa con águias e cun buitre pequeno, con alimoche, pero con corvos sería o único do mundo que voa con corvos. Se alguén ve un vídeo voando con corvos, que mo mande ao Instagram. Ese teño unhas na manga e eso pode ser unha publicidade moi boa. Sabes? Ao final conseguir, bueno, a túa paixón, mesturar a túa paixón co teu traballo, bueno, supoño que Sería hostia, o claro. soño, o teu soño. Sí, aparte sería non é o mismo que eu meta no meu coche un par de corvos e a loba e vaya ás zonas de por aquí que meter media docena de corvos un sitio habilitado nunha autocaravana que xa teñen tambuches grandes, tal, e irme a voar a sitios, imagínate o que sería eso. E retransmitilo, sabes, vamos ir a tal sitio, tal, facer noite en tal sitio, eso que está moi de moda, o rollo das camper, sabes? Sí. Pero complemento levando apoio aéreo, sería hostia. Esa miña meta, poder vivir así algún día. Bueno, pues Botar uns par de mesiños, coller un ferry, vamos a Lanzarote uns mesiños, a voar por aí, tal, que hai montes moi chulos, cambiar por as islas de Canarias, que non tanta chuvia aquí, xa. Bueno, agora temos uns cruzar a días. Ibiza tamén, que hai unhas playas moi chulas para voar, ir gravando vídeos, pero eu zona peninsular e illas sóbrame. Como moito acercaríame á duna de Pilat aí en Francia, que é un paraíso para o parapente, que é unha praia enorme que ten unha duna xigante, e voar aí gustaríame cos corvos tamén. Picos de Europa, demais, Vexo. Cantos soños, Sí, no, cantos soños que se reduce a un solo, a ter a túa vida focalizada a enseñala, sabes, que é unha vida diferente, porque vexo, sen faltar a nadie, petardas en Instagram enseñando como se desmaquillan e como se maquillan e como os modelitos que se ponen e os outfits e eso, e gañando pasta a montes, sí. Que non ia dicir, Sí. que algo así Algo a dar así, diñeiro. algo Bueno, así. houve xente que o veu. Claro, y hoy con el Vamos. agua mineral de Garnier, no sé qué, no sé cuándo, no. Bumba, forradísima. Sí. Me voy a hacer un OnlyFans con los cuervos y listo. Que me pitucan la churra, tal. Non. No, claro Aí que no. non, aí non cho recomendo. No, bueno, fui modelo de revistas gays. Fuches culturista. Sí, competí en culturismo tamén, sí. Modelo de revistas? Fui modelo de revistas orientadas ao público homosexual, ainda ten repercusión algunha foto de pito me aparece de vez en cando. Sí, é así. Pero cantas vidas tes ti? No, tive unha sola, moi tranquila. Tamén estiven traballando Moi tranquila. de modelo para unha empresa de maquinaria deportiva en Nova York, bueno, en Manhattan, eu vivía en New Jersey. Viviches en New Jersey? Cando? En 2015. Anda. Traballamos en Manhattan e vivía en New Jersey. Pero que me dis? Sí. Acabo de estar eu aí uns días. En onde? Eu estaba en Boulevard East. Non, bueno, eu estive uns días un Viches pouco por mapaches e traballo. mofetas pola calle? Non. Porque eu vivía nun Non, barrio... vin moitas ardillas. Ardillas a monte. Moitísimas.
Eu vivía nun barrio residencial que a 7 da tarde se facía de noite e había mofetas pola calle, e Pero mapaches, de como todo. chegaches a vivir ali? Pois eu estaba traballando, estaba de porteiro para unha pool party, nunha festa nunha piscina, ali collendo as entradas e tal, e un paisano moi forte, que fora culturista tamén, díxome que el tiña unha empresa de maquinaria deportiva en Estados Unidos. Entón, seguimos falando, vin que era bo tío, e eu facía pesca submarina. Me preguntou xusto, onde podo comprar? Tiña unha casa en Sanxenxo, un chalé enorme, o tío estaba ben formado, non? E tiña empresas e tal. Non era un mindundi, digamos. E me quixo comprar peixe. Me dixo, se vas a por peixe, avísame, deixote o meu número tal, e me chamas. E como eu iba a bucear cada os fins de semana, ese fin de semana fun a bucear ao Grove e chamei, no, mira, pasa por aquí por Areas. E levenlle o peixe. Leveille o peixe e me dixo, joder, ti, co físico que tes e que estás vivindo do mar, sabes? E me quixo ofrecerse traballo en Estados Unidos, porque el tiña unha nave donde facía maquinaria deportiva, pero logo iba a stands, sabes? A enseñar o funcionamiento, a hacer publicidade. Eso é o típico que ves nas teletiendas enseñando o Sí. funcionamiento da máquina, pois así. En En serio? serio, así. Estiven uns meses. Tens que ensinarme ese Algo vídeo. teño. En Estados Unidos dinme conta que Central Park quedoume pequeno Pequeno, claro. enseguida recorrínme en patines Manhattan, en bicicleta, fun en bici ao Zoo do Bronx, Brooklyn, Chinatown, por aí, eso coñecíano bastante ben porque estive uns meses, pero o meu é o silvestrismo. Voltaches, non, Voltei pa dixeches, aquí, un día estaba ali en a gran maza é pequena. é pequeno. Coméchela enseguida. Quita. No. E iso que estaba bien, aí non me faltaba de nada, pero... E me dixo, espera... Corvos. E me dixo, espera, non mal, dixen, mira, non aguanto máis aquí, necesito... E me dixo, espera un par de meses, porque sabes o que te dixera de que vamos a abrir en Florida tamén? Pois estou a puntiño aí, sabes, estou buscando unha nave, estou tal, e se esperas uns meses, o mellor vamos pa Florida, e que podes quedarte ali, que son máis rollo como Sí, tú, un tal. pouco máis. Sí. E non aguantaches. No, se me dixera, vamos a cazar caimáns ali aos... como que salía en Discovery Max directamente. Bueno, que es un pouco ti. As lagunas perfil Discovery Max. Sí. Sí. Home, que pena non haber collido me collera un programa desos e me levara por aí a sitios. Estás a tempo. Estou moi maior, mira que canas. Descatre. Eu non aspiro a moito, xa che dixen. Eu con ter unha autocaravana, levarme os corvos por aí, a miña Anubis, e ir a voar por aí, xa que non quero máis. Sí que me dixeron os amigos 1000 veces, tens que apuntarte a homes e mulleres e viceversa, o Gran Hermana... Pero iso non ten nada... É verdade que o mellor o teu aspecto exterior choca un pouco co tipo de vida que levas. É bonito tamén iso, non? Claro, desmontando os prexuizos tamén da xente. Hai que desmontar os prexuizos sempre. É así. Javier, pues moitísimas grazas por estar connosco. Aprendí moitísimo. Nun momento. Aprendí moitísimo dos corvos, dos animais, da relación cos animais e a natureza, e doutro xeito de ver a vida. É que hai que vela con a perspectiva esa, sabes? Eu a exprimo desa maneira. Mira, exemplos que te podo poñer 1000, non? Aí atrás recomendaron un rapaz que era moi bo mecánico e cobraba menos, facía as cousas na súa casa, non? E el tiña o seu taller ali montado, nunha aldeiña. Fun ali, e como sempre levo a cámara no coche, xa aproveitei, me dixo, ainda vou a estar 2 ou 3 horas. Pois eu xa me metín a explorar os bosques que había por aí pola súa, me levei a esta, sabía, cando me dixo onde vivía, o primeiro que fixen é mirar a ver onde é. Mira, pasa un río, hai monte a montes, nunca mellor dito, e así que me vou levar esta e a cámara de fotos. E que fixen? Deixei ali o coche e tal. Que faría calquera outra persona nesa situación? Ir a un bar a facer tempo mentras o mecánico lle arranxa o coche. Hai que tirar sempre pola rama da naturaleza. E non porque o diga eu, sino porque o di a ciencia. Vimos da naturaleza
E o que nos vai refacer ben e recargar as pilas, que hai estudios de iones positivos, negativos e todo eso, hai estudios hasta que abrazar árboles, que eu non o fago, obviamente, que che Sí. andar descalzo pola praia, cousas así, sabes? É que estou con ansiedade, estou tal, bueno, vou a ver se salgo un pouco cos amigos a tomar algo. Eso non che vai axudar. Mm, Pérdete no bosque, carallo. mm. Sabes? Vai á praia, ti solo, non che fai falta a nadie. E hai xente que non pode sair de casa solo, si xe onde vou solo. Mm. Que eu non me vexo, quedo con moitos amigos moitas veces, pero meus amigos saben que se teñen que adaptar a min, sabes? En plan, sí, podemos ir un día a cear, podemos estar, pero si queres pasar a tarde conmigo, ou unha mañán, ou ir por aí, sabes que vamos ir de aventura, sabes? Que non vamos a estar en unha terraza tomando algo. E o tema de coñecer a unha rapaza e que me diga, bueno, pois un día podemos tomar algo si queres. Ti me ves nun bar a mí. Dime a verdade. É que os teus corvos me dan medo. Bloquear. No. Pero si digo, queres vir? Se queres, vamos dar un paseo e vamos Pero por aí. sempre hai alguén, non? Como di miña nai, sempre hai un roto para un descosido. Claro. Pero eu son moi difícil de levar, moi meu, e non estou aberto nunca a compartir miña vida con alguén. Eso teño máis Non, que claro. en serio, pero tan radical. Mira que canto máis Radicalísimo. radical o dis, aparece alguén. Máis radical. Radical al 100%. Eu sei que vou envejecer solo. Solo non, porque estás ben A acompañado. Nubis quedanlle 7 anos. Bueno, pero... Si, os corvos, se todo vai como ten que ir, enterraránme a mí. Eu vou a ser, en vez de la loca de los gatos, o tolo dos O corvos. tolo dos corvos. Así. E non voy a tener novia nunca, eso lo tengo máis que claro. Non o dis con pesar e non sinto eu pesar por ti, quero dicir, No, véxote claro. moitísimo máis feliz que moita Home, xente que está emparellado. Eso exactamente. non... As rapazas que puden coñecer ao largo da miña vida, que si, si, eu son moi rural, a min gustame tal, a min tal. 2 días. Sí, te aguanta o rollo de ir de paseo polo monte, de tal, pero despois o que queren é terraceo, postureo. Que se pode lidiar cas dúas cousas, porque hai terrazas en Tamén. acantilaos, e se pode ir E podes ir un día, e sí, despois... que eu teño algunha camisa aquí donde me ve, sabes? Pero non é meu estilo, sabes? Non é meu estilo. E polo tanto tampouco ter fillos. Non, nin terei tampouco. Eu teño máis que claro, tal como está o mundo. Cada un elixe o seu tipo de vida e co que é feliz. E dende logo a ti outra cousa non, pero sí que se te ve feliz. Bueno, non é ouro todo o que reluce, tamén Home, teño claro. os meus momentos porque son unha persoa que noto que non encaixo na sociedade. Non encaixo na sociedade, non encaixo no meu entorno e teño que buscar sempre o entorno rural. Eu sempre notei que non estaba feito para esta sociedade, para esta civilización, que eu me dicía, joder, cando veía, vai sonar heavy isto que digo, non? Pero que digo, exploradores que chegaban a unha tribu, que non coñecían a xente, que eu sería moito máis feliz aí. Mira que teñen monos ali na casa e que andan por aí descalzos e tal. Eu notaba que me tiraba moito máis eso. Por exemplo, cando vexo unha película de que quedan que naufragan e quedan a aventura nunha illa, digo yo, buah, sabes? En Perdidos ti estarías encantado e non quererías atopar a saída. Exactamente. Claro. No, la buscaría e tal, por involucrarme un pouco, buscaría, pero non... Encantaríame unha vida así, unha vida máis silvestre da que teño, sabes? Non ter que coller o coche para ir a voar los corvos, imagínate, sabes? Vivir nunha aldeiña donde miña casa limita co monte, eu vivo en Carril, que teño bastante liberdade, agora, por exemplo, de levar a cadera solta, de ir pola praia cos corvos, de que nadie me diga nada, pero podía ainda ter máis libertad, sabes? Se eu si vivera nunha casa máis no medio do monte, xa non digo eu solo aí aislado, sabes? Pero podía ter os corvos soltos todo o día. Facer unha voladera máis grande, ter unha finca, tal, moito máis así. E mira unha cousa, o brazo, eso por qué? No es por los non pájaros. Como que non? No tiene nada que ver. É casualidade. Es casualidade. El que es por... O que é polos pájaros... A ver se che ve, ese sí, claro. Este sí. Pero outro non é que te queras convertir en corvo. Non me quero convertir en corvo, estaría complicado eso. Sei voar... E sair voando. Sei voar e teño o brazo negro. Seguramente algún día me termine este. Tamén teño o peito. Aí que tes.
Aquí teño Anubis. Oi. Oh. Pero a miña intención sempre foi terminar os dous brazos negros, os dous peitos negros. Non sei por que gustame así Pero simétrico. de antes dos corvos? De antes dos corvos, xa de ben rapaz. Bueno, antes dos corvos non tiven vida porque levo desde os 7 anos Bueno. con animais, Mm. sabes? Pero sí, o primeiro tatuaxe que vin destes blackout así negros nunha revista, de aquela non había redes sociais, tiña eu 17, 18 anos, encantoume. E dixen, na posibilidade que teña de facelo, o fago. E un amigo que se especializou neso lle dixen, pois veña, dalle aí pa diante. Pero comezaches así ou levabas outros? No, eu tiña todo isto xa feito de tribais maorís xa de rapaz, que fun facendo pouco a pouco. Ujú. Pero gustoume, pouco a pouco fun facendo así manchurróns negros. Tamén as pernas? No, Pero as pernas don moito. Sí, fixen así e tal, e o mellor fago outra canilla, pero xa mirarei. E vas parar. Fan falta cartos tamén, aínda que meu amigo só me cobraba o que é a tinta e tal, porque estaba Ya. aprendendo a facelo dos blackouts, pero... E non... É bastante impresionante. Sí, hasta os corvos encima ainda máis. Claro. Sabes, que as patas negras Un pouco corvo queres ser. Quero ser un pouco corvo. Mira que peto Tamén levas isto así un pouco como se fora un peteiro, O que pasa é efectivamente, que xa que verdade. me ves e xa teño un amigo que si me teño cara de corvo. Claro, é que eso de que que pasa cos cans, non? Que se parecen os seus donos e viceversa, pois igual sí que un pouquiño. Pouquiño. Oh, oh. Fan así, No, os corvos, non? parecido. Pois, Javi, grazas por abandonar un chisquiño, un anaquiño esa liberdade, ese contacto coa natureza para estar aquí Hai que facelo de vez en conmigo, cuando. connosco hoxe, e grazas a Nubis que se portou. Hoxe venres, non? Hoxe e venres depende de que Bueno, cando ao estean mellor ainda vou a tomar escoitalo ou algo a velo, pero... Ainda vou tomar algo a noite, o mellor, xa vou vindo. Tampouco son un Tarzán 24 bueno. horas, Vale, E os vale. corvos, sabes que pasa? Que cando vou por aí de noite, os corvos, que son corvos, non morcegos, joder. Claro. Que os vou levar por aí todo o día tamén. Os Están corvos, a os dormir, corvos. durmen tamén, non? Está Durmen igual. moitas horas. Desde que se fai de noite hasta sí? que se fai de día. Mira. Claro. Sempre vou por aí os corvos. Pois, nada, que moitísimas grazas e grazas a Nubis que... Es que a nin Nubis se- é que nin nos escoitou, penso. Que estamos en un podcast. Estamos nun podcast, tens algo que dicir? Penso que non.